Vas te portar ben. Claro. Ademais, caime ben. É un dos malos, pero ten o seu aquel. Estás fatal. Podría tomar un café. Como queres? Con leite. E sen heroína, por favor. Desculpade. Esta sala ponme nervioso. Foi el que intentou matarme. Non sabes quen é? Tivéchelo aquí, Cobas, diante de ti. Estaba moi ocupado intentando evitar que me matase como para mirarlle a cara. Escoito os vosos pensamentos. E non o matei. Estou detido, lembrades? Sempre tiven vocación de santa, pero non fago milagres. Non é preciso ningún milagre para poder matar a alguén dende o cárcere. Abonda cunha chamada de teléfono. A quen? Non teño homes nin cartos con que pagalos. Veña. Cústame creer que alguén como ti non teña amigos. Perdino todo grazas a vos. Para. Vas facer que me sinta culpable. Jaja. Iso sí. Eu poñeríalle un monumento a quen lle ferrou un tiro na cabeza. Boa puntería. Pensas que di a verdade? Fálanos dos teus negocios con el. Xa vos dicen que non o coñezo. Cobas, de verdade, estou intentando creerte, pero ese tipo entrou nesta comisaría para intentar matarte. Iso é asumir moitos riscos. Así que hai dúas opcións. Ou é un amante ofendido, ou... Non é meu tipo. Xa me parecía. Quen é o teu tipo? Sabelo tipo ese que tedes aí fora de barbiña e uniforme? Cubana. A outra posibilidade é que intentase matarte polos teus negocios. E o teu negocio é a heroína. Cobas, estou che ofrecendo a oportunidade de colaborar. A cambio de que? Dun informe favorable para un xuiz. Se crees que fale facer unha oferta mellor.